confirma o que escoitamos día a día en canto á situación financiera deste país. Non temos ninguna boa noticia que dar. Realmente, a recuperación do sector da construcción vémola lenta e que non depende en absoluto para nada do que se decida desde o sector da construcción. Ben, realmente, o Concello de Santiago é dos que ten un maior aguante en canto á vivenda de vivenda colectiva, digamos que porque conta cun plan que foi bastante ben elaborado no seu desenvolvemento e aínda mantén unhas certas promocións que veñen con anterioridade.